Señores e señoras do Partido Popular, eu sempre me pregunto como é posible que, sendo nós moito máis útiles para a sociedade que a vostedes, sexan vostedes tan difíciles de desaloxar ás veces as institucións. É que non teñen vostedes ningún pudor. Non é que mintan mellor que a outros, que tamén. É que, ademais, minten como con tranquilidade de espírito. Benvidos, benvidas, en todo caso, a defensa da autonomía local, benvidos á defensa dos servizos públicos, benvidos á defensa dos aspectos máis progresistas da Constitución. Podían ternos aforrado anos de recortes e privatizacións, pero polo menos rectifican. Faltalles valentía para reclamar a derrogación da Lei Montoro, pero cando menos veñen a recoñecer que o que fixeron, profundizando no mal que fixo o cambiazo do artigo 135, foi poñer en risco as nosas vidas, moitas vidas, como ven de poñer dramáticamente de manifesto o coronavirus. O que non se entende, señora Gallego, é que fagan o esforzo de chegar hasta aquí, pero logo bloqueen unha declaración institucional proposta pola Marea Atlántica que ía na mesma liña do que vostedes din que defenden agora, con algunhas vantaxes, eso sí. A súa moción é oportunista, a nosa proposta de declaración era oportuna. A súa moción entendo que responde á inminente convocatoria electoral e se trata de enredar, e se no enredo o Goberno do Estado sae mal parado mellor. Polo contrario, a nosa declaración iba claramente encamiñada a responder a un problema real, que se necesitan reforzos con urxencia e que o Goberno do Estado ten que eliminar xa restriccións e dar facilidades para que eses reforzos se fagan efectivos. Estamos de acordo na derrogación da Lei Montoro, estamos de acordo en que sería inadmisible que o Ministerio de Facenda, nun momento como este, confiscase o aforro das administracións máis próximas á cidadanía. Estamos de acordo en pedirlle á Xunta que faga algo polas PEMES, algo polos autónomos. Estamos de acordo, claro, en que Feijóo se faga cargo da situación con medidas de reactivación económica e non só con culebróns electorais absolutamente irresponsables.